Bueno, ahora van ver as liñas que van pasar, dúas liñas de Ourense Transportes, dúas liñas de Ourense Transportes Urbanos. Ahora van ver a outra liña que é a liña 7, e depois pasa a liña 6, que vai de Ourense, que vai recorrendo todo, vale? Ahora vai recorrendo todo Ourense, a nova flota de autobuses urbanos, e vámoslo poñendo. E xa verá, en 2 minutos vamos a ver as liñas de autobuses que se van poñendo en marcha. Cada 2 minutos ou 3 van pasando varias liñas, a cada media hora. Todos os autobuses que teñen que facer é non perder o tempo, teñen que estar media hora por Ourense, sen perder as paradas. E ali ven a empresa Gavilanes tamén. Aquí ven a empresa Gavilanes, e aí ven o autobús que parece unha caixa de mistos. A cual van facer ahora o largo recorrido. A nova flota de autobuses, a empresa Gavilanes, debía meter autobuses de Ourense a Piñor, os pequenos, urbanos, por exemplo, con sillas para sillas de rodas, para xente con bastón, de Ourense a Piñor. Iso é que tienen que poñer a nova flota de autobuses da empresa Gavilanes, de Ourense a Piñor. Os urbanos baixiños, para xente maior, iso que teñen que facer, poñelo en marcha. Ahora vamos ao autobús, que parece unha caixa de mistos, urbano, da liña 16. Isto é o que terían que facer a empresas urbanos Ourense Transportes, poñer autobuses cada media hora en marcha, sen perder o tempo, porque se retrasan, ya xente protesta, e teñen que poñer, mira, os autobuses van en marcha. Ahora vais a ver as novas líneas de autobuses en marcha por todo Ourense. Ahora vamos a ver a nova línea de transportes Ourense, as novas líneas de autobuses. Estos son os paneles que van a ver por todo Ourense, as provincias, por todas as paradas van ver estes paneles de mobilidade do Concello de Ourense, novas líneas de autobuses, e avanza Transportes Ourense. E desde aquí xa me despido cara a calle Juan 23, cara abaixo. Aquí a línea 8 que vai cara ali. Cara ao Parque de Salacio, a línea 8 cada media hora que ten que pasar recorrendo todo Ourense, sen perder o tempo. Tamén os condutores necesitan darlles tempo para tomar unhas bebidas, unhos bocadillos,
que estean, ali van a línea 13, a línea 13 xa se está a línea 13 xa se está chegando de Residencia Barrocás pola Peña Trevinca, que é a línea 13, sen perder o tempo. Os autobuses teñen que pasar cada media hora, sen perder o tempo. Teñen facendo o recorrido. Esa línea va por arriba, van por aí arriba. Mira, ahora estamos baixando hacia Juan 23, onde vai subir a outra línea, que vai cara ao Parque de Salázaro en marcha, e vai subindo outra línea. Espera, vou facer un corte aquí. Vedes, xa está a línea 3 de Santa Cruz por intermodal. A línea 3 se vai subindo cara ao Parque de Salázaro. Ben, xa a línea 3 vai subindo cara ao Parque de Salázaro. Ahora estamos esperando que viña tamén a empresa Gavilanes, que está subindo entre a nova flota de autobuses que se vai ponendo en marcha. A empresa El Río, Gavilanes, está se ponendo en marcha e vai ponéndose en marcha.